Os 756 negocios que se sumaron á iniciativa da Xunta Bono Peixe acumulan unha facturación de 8,3 millóns de euros, o que supuxo un desconto para os consumidores de preto de 1,9 millóns. Na actualidade, as descargas ascenden a 218.474. En Ourense producíronse 19.997. Polo que respecta ás peixerías adheridas, en Ourense son 78. A esta pioneira acción, a Administración Autonómica destina 2,5 millóns de euros. A campaña artéllase económicamente en 10 tramos de 250.000 que se liberan cada 7 días para o seu uso, que poden acumularse o importe non consumido de tramos anteriores, quedando libres para o seu uso ata o esgotamento do crédito dispoñible no programa ou a fin do período de validez do bono. A iniciativa aínda está vixente, polo que tanto os usuarios poden seguir descargando os bonos como os establecementos sumarse a esta proposta que permite acceder a descontos do 25% nas compras ata un máximo de 5 euros semanais. No caso de non gastar todo o saldo, este podería acumularse nas sucesivas semanas ata un máximo de 25 euros.